Hoxe imos aprender a narrar. Cada un de vos vai contar unha parte da historia. Temos aí un certo vocabulario. Quen se atreve a comezar? A ver. Eu. Xoán ia no coche. Foi o primeiro que se me deu á cabeza. Xuntei esas 3 ou 4 palabras e saiu eso. Preto do río, a beira do Castiñeiro. Cando de súpeto notou un arrepío. Eran as únicas cas que se me ocurría unha frase así un pouco con xeito. Tiñan unhas palabras seleccionadas e tiven que cambialas. Tivo certa lógica a nosa historia ou non? Que credes? Non é que sexa un bestseller tampouco. Facemos a plural, o luns ou os luns. Pois no momento había algunhas veces que nos podíamos equivocar, pero non porque foran complicados, sino que non te fixabas. Hola. Que tal? Ben, pois hoxe imos aprender a narrar. Algo que facemos case todos os días, non, Xoán? Si, que eu crees? sobre todo. Ti falas ou narras? Eu narro as miñas peripecias. As túas peripecias. Entón, sabedes a diferenza entre narrar e describir, Antonio? Ti que dirías? Narrar será contar unha historia e describir será describir un obxecto ou unha persoa. Claro, como é que Decir os rasgos desa persoa ou dese obxecto. as características, os trazos, non? Dese obxecto ou desa paisaxe, daquilo que nos rodea, non? Daquilo que temos ao redor. Entón, no caso da narración, a narración, pois recorremos case sempre a un determinado tempo verbal, en algúns casos necesitamos de outras ferramentas, non? E dicimos que para que unha narración estea ben, pois ten que ter certa coherencia, non? O primeiro na creación é moitísimo respeto polo lector. É dicir, eu non son tanto de dicir que hai que lle dar ao lector o que quere, pero si hai que tratalo con respeto. E tratalo con respeto quero dicir intentar venderlle unha historia coherente, unha historia na que vayan pasando cousas e que de alguma maneira se saiba por que ocorren, é dicir, que sea un desenvolvemento natural. Por exemplo, poño o caso do Código da Vinci. A mí me resulta absolutamente insoportable porque pasan cousas, un montón de cousas, e non se sabe por qué, simplemente porque a Dan Brown, o escritor, se lle ocorreu. E eu creo que en ese sentido non. As ocorrencias están ben para facer humor ou para facer chiste, pero para facer literatura, inda que sea irónica ou paródica en clave policial, eu eso non o faría. Na narración imos metendo certos elementos no discurso que serven para que estean enlazada, non? Pois metemos cousas do tipo logo pasou tal cousa, por unha banda pasou tal cousa, non? Por outra sucedeu isto. Entón, a narración que imos facer hoxe temos aí un certo vocabulario, o mellor un pouco extraño, que non ten por que ser xa digo, real, pero podemos imaginar unha historia, esa historia vai ter o que digo eu, esa coherencia, e ademais imos recorrer a eses elementos que sirvan para enlazalos. Cada un de vos vai contar unha parte da historia. Entón, recorrerá a 3 palabras, polo menos, mínimamente. En principio, interesante sería non repetilas, imos ver se somos capaces de facelo así. E a ver que sucede. Entón, quen se atreve a comezar? A ver. Eu. Antonio, porque así é máis sincero, non? Exactamente. Non, porque ten esa vontade de facelo ben. Veña. Aí, di que si. Pois Xoán ia no coche subindo ao curuto do monte. Xa está. Curuto, sí. Pois non sei, eu escollín esas palabras porque según mirei as palabras que estaban colocadas no encerado, foi o primeiro que se me deu á cabeza. Xuntei esas 3 ou 4 palabras e saiu eso. A ver, que pasou despois? A ver, Xoán, veña. Sei que están falando de min. Non é que lle gustara moito contaminar, pero aquela mañán Aquela mañá, decidiu facer unha visita preto do río. preto do río, Preto do río, a beira do Castiñeiro. a beira do Castiñeiro. Onde está o Castiñeiro? Anda por aí, non? Arriba. Arriba, veña. Claro, como non me gustaba contaminar, decidín ir, coller o coche de todas maneiras para ir para facer unha visita ao un río, que había que era un bidueiro, había unha árbore aí preto do río,
Home, ten coherencia, polo menos. Xoan ia subindo no coche o Curuto do Monte e que lle pasou? Que decidiu... Pois que, bueno, como non lle gustaba moito coller o coche porque contamina e tal, sí. Pero tiña que, o sea, apetecía ir ao río. Aquela mañá decidiu facer unha visita preto do río, a beira do Castiñeiro. Veña. A ver, ia ver se encontraba un amigo seu que era guía turístico, cando de súpeto notou un arrepío ao ver un raio ao lonxe. Moi ben, un arrepío ao ver un rayo ao lonxe. Non, no exercicio de narración, bueno, escollín esas palabras porque ia seguindo o fío do que ian dicindo eles e ocorreuseme pois empregar iso. Zaira. Entonces comezou a arder a cerdeira máis antiga. A cerdeira, aquí pon unha cereixa. A cerdeira máis antiga do monte e o seu obxectivo de coller a cereixa máis rica para unha moza quedou en nada. Vale. Elexín esas palabras na narración inicial porque eran as únicas cas que se me ocurría unha frase así un pouco con xeito. Que máis lle pasou? Decidi algo boa, xa, o sea, que lle pasa algunha cousa boa, non? Hugo. Pois decidiu tomar a primeira corredoira que atopou. Moi ben. Cando chegou a un regato, sí, que era o afluente do Sil. Moi ben. O afluente do Sil. A narración creo que tivo así uns pouco... viuse un pouco forzada en algunha frase, pero bueno, como íbamos lá pensando sobre a marcha, tampouco era moi sinxelo de facer. Silvia. Encontrouse un miradoiro. Sí. Foi a cruzar. Sí. Observou o lexos o lonxe un parque eólico. Un parque eólico? Cando me tocou a min eu tiña unhas palabras seleccionadas como os meus compañeros pois a dixeron, pois tiven que cambialas. A súa visita anual ao río finalmente acabou sendo un auténtico oasis. Por qué? Porque, bueno, quedan dúas. Pero da igual, agora remata se queres a historia, a ver. Porque para rematar o día terminou caendo de bruces o foxo que atopou nunha touza que non sei o que é unha touza. Sí, a narración esa a min pareceme que non tiña moita lógica, home, porque claro, había que axustar o argumento ás palabras que había na pizarra e claro, algunhas iban con calzador, non sabes? Ao final tiña que meter foxo, oasis, outra máis, claro, ao final do día xa como a xanxa lle fora fatal o día, pois mira, cae no foxo e xa está, pero claro, non é que sexa un bestseller tampouco. Tivo certa lógica a nosa historia ou non? Que credes? Moi pouquinho. Bueno, máis ou menos. A ver, entre todos conseguimos algo, non? O pobre de Xoan ia subindo o monte ese día e despois acabou nun foxo. Sí. Eu penso que a narración, para ser así improvisada no momento, creo que estive bastante ben construída. Sí, ao final de facer cada unhas frases con esas palabras, pois algo de lógica tiña, tampouco non era unha narración disparatada. Todas estiveron ben, supoño que a mellor foi a de Antonio porque non tiña que enlazar con nada, entonces era máis fácil. Entón, imos ver agora algunhas palabras, algúns elementos que teñen que ver con plural, de acordo? Imos explicar algún plural. Que é o plural? A ver, Antonio, ti que dirías que é o plural? Cando eu digo que unha palabra está en plural, que significa? Que designa a varias cousas. Por exemplo, a ver, as palabras normalmente como están, en singular ou en plural, non? Podemos dicir. Sí. Que aparecen nesas palabras que están en plural? O final. Un S. Un S, non? Dicimos que normalmente unha palabra en singular, por exemplo, un neno, o plural sería nenos. Nenos. Entón, ten o singular e o plural sería o normal. Entón, hai algunhas palabras, en cambio, que non teñen plural. Por exemplo, norte. Imaginade.
Norte ou babor, vos que credes que ten plural ou non? Non. Seríades capaces de facer unha frase en plural? Non. E despois hai outras, por exemplo, que adoitan aparecer en plural. Que serán as cóxegas? Cosquillas. Claro, dicimos que un ten cóxegas, pero Claro. empregade esa forma cóxega. Non. Entón xa sabemos que en cambio, a diferencia das anteriores, hai outras que só admiten o plural. Sería o caso de cóxegas ou, por exemplo, cartos, non? Claro, entón xa temos unhas que son sempre en singular, outras en cambio que aparecen sempre no plural. Despois, segundo teñan o S ou non o teñan, cambia o seu significado. Por exemplo, o miolo, os miolos. Que son os miolos, Xon? O cerebro. O que está vamos, dentro. como se di? Ten outro nombre, joder. Sí, o que está dentro Sí, do bueno. cráneo, non? Sí. A masa. A masa encefálica. En cambio, o miolo, que é? Bueno, Claro, moi ben. lo que en gallego, lo que en castellano es el meollo. Claro, a parte central, A a, parte principal, central. non? Entón, aí diríamos o miolo en singular, en cambio, cando poñemos o S, cambia totalmente a palabra, xa temos outra diferenza. E despois, hai outros que, por exemplo, cando facemos o singular e o plural, son iguais. Imaginade, a palabra luns. Eu como digo, cando quero dicir en plural? Os luns. En singular, O luns. Entón, simplemente temos a mesma palabra e varía o artigo. Entón, facemos o plural, o luns ou os luns. Pero o que é o sustantivo non varía. E por último, imaginade, o quinto caso sería, pensade na palabra pantalón. Sí. Como empregades? O pantalón ou os pantalóns? Os pantalóns eu Bueno, a veces indistintamente. Indistintamente. Entón, indistintamente empregamos o plural ou o singular. Non hai unha regra que diga que temos que empregar unha ou outra. Vedes que diferentes? Son casos de palabras que non se acomodan a un canon, é dicir, non é singular sen S, plural con S. Entón, dentro desas vemos diferenzas, non? Unhas teñen o S, outras diferenzan o significado, outras non varía, simplemente varía o artigo, e por último, indistintamente. Entón, imos ver agora unha serie de palabras e a ver se sodes capaces vos de incluílas nun deses grupos. Por exemplo, se eu digo oasis, que era unha das palabras que saiu antes, ti que crees, Antonio, oasis dentro de que grupo caería? No Ti dous. como dis? No 2, oasis ou os oasis. No 2? No 4. Non, porque no 2 o que estamos dicindo é que se vai en singular, Sí. No, e no no, plural varía o significado. O de miolo e miolos o que pasaba aí é que se cambiaba totalmente o significado. Entón, cal será? O 4. O 4. Xa temos que oasis estaría incluída aquí, non? O oasis singular, os oasis no plural. Veña. Tesoira, Hugo. Ti como crees que dis? Pois a 5. Ah, Non, a 3. A 3, no, que crees? na 5, na 5. Na 5, porque como dicimos? A tesoira ou as tesoiras. Dicimos a tesoira ou as tesoiras indistintamente. Valería tanto para un como para outro. Son palabras que empregamos indistintamente en plural ou en singular. A ver, a existencia, que credes? Como será? Existencia. No. A segunda? Primeira. A primeira. A primeira? No. Eu penso que A terceira. A ver, Zaira. que pode A ser terceira. As existencias. As Sí, porque existencias no, e a porque cambia de significado. Pero entón o que di Zaira. A Zaira terceira. dixo a terceira. Claro, porque Claro. cambia A agotar ver, esas explica existencias. por qué. Asistencia que é? O A sustantivo, existencia. o feito de existir. Sí, claro. E as existencias que é? As provisións As ou Claro, entón temos aí outra palabra que varía en función de se está en singular ou no plural. As existencias nada teñen que ver coa existencia. claro. Entón, cambia o significado. Sería o caso de miolo. A ver, valor con B. A primeira. Tamén, A primeira. Moi ben, Antonio. Non sei, non é que foran complicados os plurais en sí, senón que vendo a lista de diferentes clases, pois no momento había algunhas veces que nos podíamos equivocar, pero non porque foran complicados, senón que non te fixabas igual en algún grupo. Un chaiñas, como dicimos? A 4, porque non varía. Ser un chaiñas, cando dicimos este é un chaiñas, que significa que é un Que chaiñas? significa un Un chai? medica, non? Un chaiñas é un quejica, non?
Non, que non ten así moita vontade, non? Dicimos, este é un chaiña. Entón, que será? O 4, non? Porque empregamos indistintamente, que da igual, simplemente temos que cambialo o artigo. Sí, bueno, que, a ver, básicamente, parece moi lioso porque algunhas palabras non eran tan evidentes, sabes? Algunhas eran máis evidentes que outras, que o facelo plural, pois, ou cambiaban de sentido, sabes? Ou o artigo non se facía plural. Maio. Silvia, ti que dis? Maio serías... En que grupo estaría? Na primeira. Na primeira. Dis o maio... ou os maios. Claro, varía, non? O significado. Sí, como el bar. Claro, porque os maios teñen outro significado, non? Son as festas populares. Esas nas que hai o das flores e todo iso. Sí. Entón, os maios non ten nada que ver con este maio. Varía o significado. E a ver, paraugas. Xoan. O paraugas, os paraugas. Entón ten que ser do grupo 5. Non. Do 4. Do 4. Un momentiño, os luz, sí, eso, sí, joder. Claro. Perdón. É do grupo 4, porque te dis os paraugas o paraugas. Pois era eso, o sea, sei que nese momento, claro, non podes contestar moi rápido a pregunta da mestra porque, sabes, tens que aparte un pouquiño a pensar se, sabes, non podes ir aí ao show. Veña, pois xa está. Entón, ata aquí. Vedes? Entón, aprendemos que unha serie de palabras que non teñen unha única maneira de facelo plural, non? Que son diferentes. Entón, relacionado con isto, imos ver agora, sabedes o que significa abanar os miolos? Manear la cabeza. Pero que manear significa? los sesos, darlle voltas a pensar, sí. Non, pero é ter pouco xuizo, tamén. Ter pouco xuizo. Entón, outras frases que teñen que ver así, a ver, que ás veces se utilizan na lingua, e a ver se somos tamén, sabemos o seu significado. Por exemplo, xuntarse xan con pericán. Que significa xuntarse xan con pericán? O sea, tal para cal, vamos. Claro. Cando decimos, estes xuntouse xan con pericán. O catarro e a tous. Que son iguais, non? Tal, moi ben. Ser bo polo ou ser unha boa pola? O peixe. Un bo peixe. Ser bo peixe, hecho mesmo. Que significa iso? Ser non sei, así un pouco... Un individuo, ser un personaxe. Claro, un pouco travieso. A ver, sí, pero que queres... Ser bo polo é ser alguén que anda sempre metida en algunha. Claro, que dis, ademais, que queres, ti, como falante, dis iso para censurar un pouco o seu comportamento. Sí, este... A ver, que máis? Facer a mona. Silvia. Cando dicimos fai a mona. Que fai tonterías, que... Claro, facerse o gracioso, non tamén? Veña. A verdade é que o das expresións soémolo usar moito así na linguaxe ou na aldea, cos avós ou por aí. Soese usar moito eso de así esas expresións de facer a mona, deixa de facer a mona, todo isto soese usar moito. Verlle as orellas ao lobo. Asustarse. Claro. Como? Asustarse ou ter medo por algo. Claro, xa temos medo Estar por algo. prevido de algo, xa. Ti vas de lado. Ir de lado, que significa? Ir por mal Que vas por mal Como ir de cu. Que vas por mal camiño. E se digo que non te empapas na boca, digo, Zaira, non te empapas na boca. Que non se corta un pelo. A ver, Hugo, Que digo que pens. que di as cousas con claridade, non? Veña. E facerse o tolo, Antonio? Como que non oes. Como que non vai contigo. Contigo te interesa o que che están Porque non te interesa, non? Que cando digo eu, por exemplo, algo así, quedou en xaque ou deixei no en xaque. Claro, que deixáchelo xa que sen argumentos e sen nada. Moi ben. A ver, ese digo de despacharse a gusto, Silvia? Ese despachouse a gusto. Claro, fixo Que non se todo... Non se gardou nada do que pensaba. Veña, ese digo que levar o fío polo novelo. Levar algo por un camiño determinado. Que está todo controlado, non? Está moi atento ao que se está contando. Como agora, vos, creo que non. Agora non estabades moi atentos, sí. Sí, non? Vale, levar unha cousa por onde facer as cousas ben, vamos. Sí, levar saber por onde vas na narración, levarla polo seu sitio. Vamos a ver o que dices. Veña, entón, na clase de hoxe que fixemos? Narrar, basicamente, contar unha historia. Xa sabemos que para que unha historia estea ben narrada ten que ter coherencia e cohesión cun determinado vocabulario que vimos. E sobre todo aprendemos
algunhas palabras que non teñen un canon concreto de singular e de plural, non están nese singular sen ese, no plural con ese, é dicir, que son diferentes. Hai distintas maneiras de facelo plural. Entón, vimos algúns casos, algunhas excepcións a esa norma, e que máis? Pois estas frases feitas que teñen que ver con isto que acabamos de comentar. Veña, mañá continuamos, vale? Ata o próximo día, entón. Veña. Chao. Pois penso que Sandra, ao final do curso, elixirá 2 finalistas, baseándose un pouco, imagino, na evolución. Pois eu no papel de Sandra tería en conta a participación, as cousas que contestaron ben e a evolución tamén. Supoño que Sandra terá en conta máis ou menos a participación da clase, si foron a mellor ou non foron a mellor. Sandra creo que debería de escoller máis ou menos o que cree que ela vai mellorando máis durante todas as súas clases. Pero tens que mostrar certo progreso. É dicir que aprendiches algo despois de toda a clase, non? Aparte de xogar, claro, de pasalo ben.